moitas gracias por confiar en min, esta directiva, gracias á plantilla polo traballo que fixo. Esperemos que gracias á afición e que siga vindo e que nos volvan a apoiar como noutros anos no Grove, a este equipo, a Unión Grove. E nada, esperemos que a celebración sea boa e o disfrutemos todos, directiva, aficionados e todo o mundo. Gracias a todos e gracias á directiva. E sobre todo, moitas gracias á miña muller, ás miñas fillas e a toda a miña familia.